que para min a banda da loba é difícil. Pero diría que, aínda que sexa un pouco obvio ou un pouco hortera, creo que agora pois, é como unha parte moi importante da miña vida. Para min a banda da loba eu creo que é emoción. Teño que confesar que moitas veces, escoitando o resultado, emociono-me. Emociono-me porque creo que todas cremos firmemente neste proxecto, que todas poñemos unha parte persoal moi grande, porque non só é facer música, senón que é reflexionar, ler moito, investigar e darlle forma aos teus principios. Pois o proxecto en sí é unha vía de expresión para comunicar todas aquelas cousas que nos preocupan a todas en xeral, non? Mira que lagarta, mira que perra, mira que loba, pero loba, a nosotras nos encanta que nos llamen lobas, así que queremos cambiarle ese sentido a esa canción, por eso hicimos el siguiente tema. E sobre todo un xeito tamén de acompañar a xente neste camiño da vida e de procurar que o fagan bailando e pasando o ben canto menos. A idea de tocar por fora de Galicia sempre a tes aí na cabeza, como que estaría xenial que toda a xente vise isto por aquí e por alá. Pero xa cando se cumple así con este tipo de iniciativas e a verdade que está xenial. Participar en circuitos como Girando por Salas, ter a sorte de entrar, pois o que nos permite, non? E que creo que para calquera banda, e máis aínda das nosas características, que somos unha banda que canta nun idioma propio, non noso, non? Pois o que permite precisamente iso, rachar con todas as fronteiras que hai nese sentido, facer contactos con salas de fora, con xente de fora, non só ca salas, co público, que tamén che pide o contacto para chamar e demais. Entón, son unhas iniciativas moi necesarias e que che dan o soporte necesario para poder facer estas xiras que de outro xeito sería totalmente imposible facer.